Pero ti, que tal contras alá lonxe, máis alá dos desertos e dos lagos, máis aló das sabanas e das illas, como un irmão che falo, como unha irmá che falo. Compañeiras e compañeiros, temos que quedarnos con todo o que levamos conseguido en menos de 3 meses. O primeiro, reafirmarnos como un colectivo unido, que estaba farto e que acumula cansanzo, sí, pero hoxe en día nos centros volvemos falar de nós, volvemos falarnos. Un trimestre que nos claustros se volveu a abordar cuestións laborais que parecía un tema tabú, no que os equipos directivos e profesorado tiveron que abordar decisións comúns, no que estivo na boca de todas e de todos palabras como ratios, horario, burocracia, atención á diversidade, salario, dereitos roubados e folga. Con este camiño iniciado está claro que o que queda por diante ten que ser para mellor. Seguimos tendo moito en contra, pero xa menos. O esforzo incansable de cada un e de cada unha de nós non vai ser inútil. Ao longo da historia conseguir avanzar en dereitos non foi doado e cun goberno con maioría absoluta que non cree no público menos. Pero temos os obxectivos claros: recuperación de todo o que nos roubaron e que depende da Xunta, horario, pagamento de verán ao persoal sustituto, fondo de acción social, horarios, licencias de formación retribuídas e mellorar tamén o ensino público ante os novos desafíos que se nos presentan, reduccións de ratios e máis persoal para atender a diversidade, porque é de xustiza, porque é o que garante a sociedade igualitaria, inclusiva e diversa, e porque está na nosa man conseguila. Quedémonos con esta mensaxe en positivo despois de escenificar o enterro do ensino público galego para chamarnos a atención sobre a súa situación. O seu estado é agónico, pero mañá todas e todas seguiremos traballando por mantelo vivo e manter vivas as reivindicacións. Temos que manternos firmes no noso compromiso, porque despois de chorar e sufrir, sempre se albisca o roivén e a raiola. Grazas a todas por estar aquí, grazas ás AMPAs, grazas ao alumnado, grazas a todo o profesorado por acompañarnos no que é unha loita de todos e de todas, a loita por defender o ensino público. Vémonos na rúa. Como.